Por unha sanidade igualitaria e accesible e en contra dos recortes. Estas son as premisas da movilización convocada en Santiago vindeiro 9 de febreiro, a que se sumará a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza. Como é habitual, a entidade contratará un autobús gratuito que realizará paradas nos lugares de costume. Recollerá xente nos lugares habituais, en Ribeira, esta vez cerca da rotonda da entrada a Lonxa, porque agora estamos cerrado aquí a zona da estación de autobuses, ás 10 da mañán, ás 10:15 na Pobra diante dos Sardíns, ás 10:30 en Boiro diante do Concello e ás 11:15 en Rianxo arriba na rotonda. Aquelas persoas que queran apuntar, anotarse, simplemente para ter un control de cantos vamos a ser, pois teñen que mandarnos un correo electrónico ao correo da plataforma, que é plataformabarbanza@gmail.com. O autobús vai ser totalmente gratuito. A súa presenza na movilización porá guinda unha campaña previa na que, ademais de actividades informativas, impulsaron unha moción que se debaterá en todos os concellos do Barbanza. O próximo martes, día 4, ás 8 da tarde, imos ter unha charla a cargo de Manuel Martín, que é o voceiro de Sanidade Pública a nivel de toda Galicia, que é médico de familia e que nos vai a facer unha exposición da situación da atención primaria en Galicia nestes momentos. Unha hora antes estaremos con unha mesa informativa, se o tempo nos permite, na zona peatonal, repartindo un pouco unhas octavillas informativas e un pouco en preparación a esa manifestación do día 9. Dende a plataforma fan un chamamento á participación cidadá, posto que a movilización é indispensable para frear a política de recortes. Poñen como exemplo algúns dos fitos conseguidos ata o momento, grazas á presión social, entre eles a apertura dunha quenda de tarde no servizo de diálise do Hospital do Barbanza.